Nas dúas novelas que escribiu Begoña Camaño, en Circe ou O pracer do azul e en Morgana en Esmelle, levou a cabo un exercicio de reescritura de mitos desde unha óptica persoal e desde unha óptica feminista. Era unha historia escrita por unha escritora madura que quería facer literatura. O legado fundamental de Bego, para min, é o pensamento consciente e a vida coherente. O sortilexio, a maxia de posicionarse no lugar correcto das cousas. A idea potentísima de que temos a capacidade de escribir a nosa propia historia. Que diría Bego da ruptura agora do feminismo galego? Que diría Bego pois, do que está acontecendo non a nivel internacional? Nesta situación hai que ser moi conscientes de que debemos pensar o que imos publicar. Esas redes sociales van a seguir aí, entonces aí a clave para min é a educación. Lo de segundo de bachillerato. Lede como si alguén os estivera falando. Tamén é certo que non podemos desistir da loita e do activismo. Sabía descifrar moi ben o mundo e o que nos rodea, non? Teñolle escoitado comentarios do tipo, pois escribín cando tiña algo que escribir. Historias que poden ocorrer no día a día. Libros de xente que admiro. Libros de fantasía que che producen intriga, con moito suspense. Mirando todo con detalle, está todo conectado. E cando defendía algo, defendía con verdadeira vehemencia.